dar comezo a sesión ordinaria do pleno do mes de maio. A orde do día, o primeiro punto de aprobación se procede dos borradores das actas das sesións, solamente como plural, na sesión ordinaria do 16 de marzo de 2018. As actas foron enviadas a documentación a todos os membros da corporación. Algo que decir con respecto á acta? Votos a... Sí, dígame. Con respecto á acta agora, Sí, con respecto á acta. Nos non recibimos a documentación. Que documentación? A copia acta. A documentación vai non só según nos pasan desde a administración, se hai algún error e ya pasamos agora mesmo. No, o que decía na orden da convocatoria, no meu caso, era que estaba a disposición das dependencias do Concello. Non sei de ver, sabe que a documentación a ter a súa Sí, disposición, pero mandamos sempre non sobre, vostedes saben que se lle envía sempre, non? Bueno, normalmente sí, pero... Algún erro tivo que haber, enviou por parte de quen elaborou os sobres e... pero ahora mesmo cambio... Pero un erro no propio texto da convocatoria. Quen ten aí o texto da convocatoria? Sí, mira, a convocatoria aquí. Por medio do presente, convoca a vostede a sesión plenaria ordinaria que terá lugar no Salón de Plenos do Concello de Lousame o venres e 18 de maio ás 20:30 horas. A partir desta data ten vostede a súa disposición nas dependencias municipais os antecedentes relacionados cos asuntos que figuran no seguinte orden do día. Vale? Xugo que se devolverá. A acta, si quere, ya paso un momento e ya lee. É igual, igual, non pasa nada. Non pasa nada. Non pasa nada. É o objetivo votar, pero que vostede non estaba, pode esterse, porque non estaba a día que se celebrou ese pleno. Votos a favor da aprobación desta acta, do 16 de marzo. Votos en contra, abstencións. O segundo punto do día, a aprobación inicial se procede a modificación orçamentaria número 4/2018 de crédito extraordinario financiado con préstamo provincial 2017. O ano pasado, esta corporación, en concreto unha proposta do grupo de goberno, se presentou ao Plan Único da Diputación na parte de préstamo a obra da carretera en aglomerado desde o cruce da planta que vai a planta de compostaxe da comunidade ata Serbia. Entonces veu o de 30 de xuño veu a comunicación de que a resolución de que estaba aprobada. Entonces, como non se executou ano pasado, pero non por razóns de que nós non quixésemos facelo, senón porque hai que cumprir a lei que di a que nos estima a regla de gasto e os mecanismos que se calculan e tamén a estabilidade orzamentaria. Por tal, procederemos ao seu contrato este ano. Para poderla contratar, temos que crear esa partida mediante o crédito extraordinario que se chama así, a maneira de facelo, pois nunha partida determinada que está explicada na documentación. Esa partida non existe, hai que creala co importe que agora mesmo vou enumerar. Camiño e plan fundamental a Serbia, o financiamento son 165.051,90 euros. Está aí tamén especificado o número da partida que se incorpora. 1532.679,00. Algún comentario con respecto a isto? Ben, votos a favor para a creación deste crédito. Votos en contra. Abstencións. É curioso, tanto menos, con cada diputación que se abstemos hoy. Terceiro punto da orde do día. A aprobación se procede da aplicación da tramitación ordinaria ao proxecto expropiatorio do saneamento en Filgueiras, Seixido e Serbia. Non vou a ler os antecedentes todos porque vos teñen vostedes no expediente, pero sí que os vou a resumir para refrescarles a memoria. No seu momento, para facer ese saneamento, se tratou cos veciños onde se vai instalar a depuradora para facerlle a compra desa parcela. A hora de facerlle a compra, a persoa que vende ten que ter toda a documentación necesaria para que o Concello poda mercar. Chegado ese momento, había documentación que pensaba o veciño que naquele momento tiña, pero non foi capaz de atopar. Entón, iniciamos, e trouxos a pleno,
a iniciación do expediente de expropiación forzosa. Pasado unha semana deso, 10 días, quizás, se puxo en contacto con nós o xurídico que lle leva as cousas a ese terceiro e dixo que esa documentación que a lle faltaba apareceu buscando no expediente. Entón, só o que facemos é aprobar que volver ao procedimento ordinario e reclamar a Dirección Xeral da Administración Local que nos devolva, o sea, que quede parado, anulado, o procedimento de expropiación forzosa. Entón, inmediatamente, unha vez que se aprobe aquí, procederemos a contactar com a persoa que xa fixemos e agilizar, porque a obra xa está adxudicada. A empresa está esperando que nos teñamos esa compra feita, que será moito máis rápida que a expropiación, porque nos decían que podía tardar a partir de agora mesmo uns 6 meses, para proceder xa a iniciar as obras. Algún comentario con respecto a isto? Iso que con referencia ao saneamento de Figueiras Seixido? Sí, señor. O de Serbia, non? O de Serbia, o explico a continuación, se usted me permite, cando sacaron os puntos do pleno e en robos e preguntas vou a falar de todas as obras que veñen nos decretos, e tamén as que se van a empezar e as que están finalizadas. Unha delas é o de Serbia, que non está neste proxecto. O proxecto no seu título, que vostedes xa o sabe, señor Paradela, porque o expliquei en comisión informativa antes do pleno anterior e tamén no pleno, pero igual se esqueceu. No título deste proxecto, é dicir, no contido, a obra que ven é Seixido, Filgueira. Pero no título, que era a carátula do proxecto, quedou o nome do que en principio se presentou, que era incluído neste proxecto de Serbia. Unha vez feito Aguas de Galicia, o proxecto, redactado de novo, porque non vale a memoria, nos presentamos unha proposta e Aguas encarga a quen estima que elaboren un proxecto que eles creen conveniente. Unha vez feito eso, e tamén argumentando que onde nos propoñíamos a depuradora de Serbia, eles non consideraban aceitada a ubicación ningún dos dous terreos que lle propoñíamos no principio. Un era porque consideraban que era inundable e o outro pola súa característica rochosa en exceso que impedía, e con moito desnivel, que impedía que fose idóneo según Aguas, que é quen realiza a obra. Entón, inmediatamente, nós o que fixemos foi aceptar que nos fixesen outro saneamento e nós buscar financiamento e ubicación, que xa temos a cesión dos veciños firmada por todos os que lle afecta, para unha nova ubicación desa depuradora. Porque só temos os terreos, a ubicación da depuradora non vai ser, e temos tamén a financiación de parte dese proxecto, que chegou de vicepresidencia no Fondo de Compensación Ambiental. Temos a resolución de fai 15 días. Co cual, ahora vamos a reunificar ese proxecto para unir, que son dúas obras, unir todo en un, o que é depurador e a parte que presentamos a vicepresidencia, que é o colector, para licitarlo todo xunto e empezar canto antes. Da pronto non lo permita a adaptación que todos os concellos estamos levando a cabo con moito esforzo a novas plataformas de contratación e a nova lei de contratos. Algo máis que votos a favor deste expediente? Votos en contra? Abstencións? O punto número 4 é a moción do PSD da PSOE sobre a Lei 7/2012 de 28 de xuño de Monte de Galicia. Cando queira, señor Paradela. O Grupo Municipal Socialista do Concello de Lousame, en base ao disposto aos artigos 94 e 97.3 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais e da normativa que pode resultar da aplicación presente adiante do Pleno da Corporación, esta moción en base ao seguinte. Exposición de motivos. Visto o desinterés que polo rural amosa a Xunta de Galicia a norma de limpieza e desbroce, Lei 7/2012 do 28 de xuño de Montes de Galicia, que obriga a que no vindeiro día 30 todos os cidadáns e cidadáns teñan limpos os montes que afectan a franxa de seguridade dos núcleos de poboación, estradas e pistas dos distintos concellos da nosa comunidade autónoma. Considerando que esta lei, que ven do ano 12, tivo tempo suficiente para ser aplicada, parecenos un despropósito que en tan pouco prazo e por vía executiva, a Xunta xa anunciou solucións importantes, incluso por importe de 3.000 euros, se obrigue a unhas cortas que van en prexuízo dos veciños por seguintes motivos. A cantidade de saca de madeira que se vai efectuar incidirá nunha baixada do prezo do mesmo.
que xa non está rendible, debido a que as empresas non van dar absorbido tal volumen de madeira. Agora mesmo non existen na nosa bisbarra empresas de desbroce suficientes para cometer tal demanda, polo que será outro factor que obstaculizará o poder cumplir a norma. No noso concello, a meirande parte dos veciños e veciñas propietarios son dunha idade avanzada, que se ven obrigados a buscar quen lles faga este tipo de traballos, os cales podían pagar, na maioría dos casos, coa propia madeira, ata de agora, pero que non poderán asumilo justo por mor da baixada do prezo da mesma e por as escasas pensións que perciben. Outra incongruencia é que o terreno forestal, polo que se paga IBI, non se pode plantar en según que distancias, o que supón outro tranco máis engadido ao rural. O mellor sería que a Xunta de Galicia se fixera co terreo e liberara os veciños destas labores e cargas. Mentras que, por unha banda, ameázase con sancionar se non se desbroza antes do día 30, por outra, estáse a negociar ca FEGAN un protocolo para impulsar o cumprimento do desbroce das franxas forestais secundarias nun plazo máis amplo. Por todo o exposto anteriormente, este pleno insta a Xunta de Galicia a adoptar os seguintes acordos: que se aposte polo rural buscando a súa revalorización, que as propias administracións cumpran coa normativa, posto que xa se falou de facer talas preventivas e que sepamos non se levaron a cabo, que se amplíe o prazo para poder cumplir e que se eliminen as sancións. Moi ben, vamos a facer un recopilatorio de fai un mes, máis ou menos. Fai un mes, e tamén o que pasou onte, as chamadas que houve hoxe durante a mañá, as informacións terxiversadas, etc. No 2007, porque intencionadamente se omite esa data, no 2007 esta lei xa foi presentada, logo modificacións no 2012, e quero recordarlle ao señor Paradela e a todos os presentes que a franxa a que antes se facía mención eran 100 metros. Ahora mesmo son 50 metros. ¿Vale? 100 metros desde o exterior do núcleo. As sancións dentro desa propia lei do 2007, na que despois se modificou, se ampliou en certos puntos do 2012, naquele momento fui testigo, e sei o que pideu cada grupo político, sei textualmente o que pideu cada grupo político, e algúns moito máis que os 50 metros, e ao mellor están agora curiosamente defendendo o contrario aquí. Pois nese momento xa había sancións para aquelas franxas, desde o 2007, o sea, xa había sancións para aquelas persoas que non cumpriran con todas estas medidas que se consideraban pertinentes e convenientes para evitar incendios forestais no noso rural. Que sucedeu entón? Despois houve modificacións, non aplicamos por culpa de todos, cada unha a súa responsabilidade. No Concello de Lousame hai 2 ordenanzas, hai a xente que se lle notifica porque temos unha ordenanza que coñecerá vostede, supoño, non, señor Paradela, en canto a desbroces, en canto a talas, desbroces, ornato público, dentro todo do núcleo que é a parte que nos corresponde ao Concello, vale? Dentro do núcleo. O que está fora de aí non nos corresponde ao Concello. As marxes da carretera da Diputación non nos corresponde ao Concello. As marxes da carretera da Xunta non nos corresponde ao Concello. Entonces, con respecto a ese tema, o que fixemos foi agora que a Xunta, despois dos feitos que todos coñecen, porque os veciños os coñecen, os sufriron aquí en carnes propias, uns máis que outros, pero os sufriron en carnes propias no 2006 e no 2007 parte dos veciños, algúns dos que están aquí e moitos que non están. E durante este verán, os sufriron en outros sitios, no verán pasado, pois tamén en Portugal. Entón, ante eso, todo o mundo saltan as alertas e di, bueno, isto hai que poñerse a andar e hai que facer que se cumpra, sobre todo, dentro do núcleo. A miña experiencia como alcaldesa e con veciños aquí presentes, porque os coñezo a todos os que están e me alegro moito que estemos aquí. Ainda que me decían entrar que viña para outra cousa, pero non, era para isto, era por esta moción. Logo eu explico salir fora, algúns eu expliquei antes de entrar. Ante isto, o que fixemos foi convocar unha reunión urgente o outro día a que veu o distrito, veu o xefe do distrito ao que pertencemos e viñeron tamén outros dous agentes capacitados e encargados da mesma función e se lle pideu, por favor, que viñeran para explicar a todos os veciños que estiveran interesados na Casa da Cultura todo o que era a lei, que é complexa.
E se repartiron tamén folletos que teñen por aquí unha e que poden recoller no Concello cando vostedes queiran e que se colgou tamén na web, onde se marcan as distancias, e que se van a repartir por todo iso. Cando quieran coller, o recollen aquí, e se que os hemos de levar polas casas, se van a facer reunións como se estou facendo polas aldeas, o que me demandan. É difícil de interpretar así, porque ten moitos datos e son complexos. Nadie se vai a volver loco agora aquí, que pasemos de todo nada, o que hai que tomarlo en serio. E moitos veciños dos que están aquí, como antes decía, viñan ao Concello a demandar. Moitos dos que incluso protestaban outro día como máis activos, en primeira persoa, veñen a demandar que lles desbrocen as fincas que teñen pegadas ás casas, porque teñen medo. E o que vamos a tratar de facer agora, e estamos concienciando a xente, veñen a mirar as súas fincas, e as que teñen dentro do núcleo, as que están máis próximas ás casas, que non se mire desde a ventana do Concello, ou desde a ventana de calquera dos que vivimos neste Concello, señor Paradela, e miremos e vexamos un núcleo de 5 casas onde ten un monte por atrás. E todos somos conscientes de que, ainda que sea o monte meu, que tamén sou propietaria de alguna parcela, non podo ter, non, se vostede é unha desgracia, non podo ter esa parcela pegada á casa dun veciño, teño que cortar. Vamos a empezar por aí. E empezamos tamén por sinalar, por poñer cartéis, de acordo co distrito, nas carreteras máis perigosas pola proximidade das árbores, nas súas copas que se tocan e incluso estreitan o que é o vial porque están no asfalto. Era que vostedes estaban de acordo comigo fai moi pouco tempo. Vale? Eu non vou nomear esas carreteras, unha será a que vai de San Paio a Cabanetán, outra pode ser a que accede polo interior de Vilar da Reconco, do interior da aldea hacia arriba, que está chea de raíces, que xa lles dixen que aos veciños fai tempo que non iba a arreglar esa carretera mentre non estivesen cortadas as árboles das marxes, porque é imposible. Entón, nesas dúas carreteras e nas demais, ir informando que non poda facer o vai facendo este ano e, sobre todo, centrarnos no que son ao redor das casas. A xente que está vindo ben concienciada e xa leva tempo, antes de que nós fixéramos a charla, xa os veciños estaban vindo aquí a preguntar que podían deixar, como tiñan que podar. Vale, ese é o que se vai a facer. E non van a chegar, quen ten que notificar somos nós, temos un problema engadido. Todos os que estades aquí presentes, eu mesmo, os concelleiros, todos que formamos a corporación, sabemos como está o catastro. Sabemos, verdad? E que sabemos que cada un de nós ten obriga de, se un dato está mal, se eu teño un dato meu, unha finca no monte que está mal, teño obriga de ir a catastro e modificar. Se agora mesmo, cando se fan as notificacións, a maneira que temos de facer é ser través do catastro. Pois, seguro que vos o sabedes, igual que ustedes o saben, igual que os sabemos todos que estamos sentados deste lado, iso é complexísimo, porque heredeiros de, e non hai dirección. Entón, vamos a centrarnos nos núcleos, sin volvernos tolos, e ir cortando que non quede ninguna casa na que teña, pola súa parte de atrás, ou pegado ao coberto, ou incluso entrando polo peche, como visitei hoxe, onte, é unha casa que ten do monte do lado, pola alambrada da súa horta, entrando as ramas dos pinos para dentro, e das xestas e de carballos que nacen por abaixo. Vamos a ir por aí, e nadie se vai a volver tolo. E como as notificacións ten obrigas de facer a seu Concello e vainas a facer a ese grupo de risco, que vos estaredes de acordo en que é o grupo de risco neste momento, porque vos mesmos me demandades que limpias que tendes ao lado, pois non vai a pasar nada máis. E a lei está dende o 2007. Vou a facer solamente unha aclaración. Hai unha persoa que levantou a man do público e vou aclarar como funciona o pleno, porque hai xente que ao mellor nunca asistiu. Se alguén do público, e aparte a persoa que me pregunta xa asistiu a máis plenos, se alguén do público quere tomar a palabra, cando acabemos e levantemos a sesión, despois eu lle dou a palabra a quen queira preguntar algo, pero ten antes que levantarse a sesión do pleno. É así por normativo. Vale? Gracias. Sí, dígame. E eu entendo que os termos da moción que se presentan teñen que estar dentro do marco da propia lei que está en vigor, ou propónse, que é o que se propón ao Concello? A elaboración ou a identificación das faixas dunha determinada forma na normativa do planeamento urbanístico, que inste a Xunta que nos plans de defensa contra incendios dos distritos a identificación daquelas masas sexa, digamos, máis racional. Que é o que se pretende desde o Concello? Do Concello? Sí, porque é unha moción municipal, non? Non, a moción que presenta o grupo socialista. É unha moción. Era dirixida, digamos, ao pleno. Ao pleno. Entón, que é o que se demandaría como actuación por parte do Concello? Vamos a ver, unha cousa moi sinxela. Unha,
que non se nos poña a pistola no peito cunha determinada fecha, vale? Porque, vamos a ver, non hai empresas neste momento que poidan adicarse a facelo porque non existen ante a demanda e ante a obligatoriedade de que la corta feita antes de unha fecha, vale? Entonces, quen vai cumplir? Moi pouca xente. Entonces, unha das cousas que se demanda é que se amplíe o plazo. De feito, a Xunta está negociando ca Federación Galega de Municipios e Provincias o ampliación do plazo. Falan de firmar un convenio dentro de 2-3 meses para as franxas secundarias. O sea, que vamos a ver, si eles que teñen que exixir, o sea, perdón, que están exixindo unha fecha para unha serie de franxas, a outros están nos obligando a cumplir antes. Despois, vamos a ver, o que é unha lei, unha afrenta ahora mismo para todo o sector, pola seguinte razón. Vamos a ver, o precio de madeira está tirado. Antes, os veciños facían unha corta, os veciños podían facer unha corta e con esa corta daballe para limpiar o monte e máis a parte ainda lle quedaban uns euros. Ahora mismo, o precio da madeira é imposible. Resulta de que, ahora mismo, outro día, na charla que se refería a señora alcaldesa aquí na Casa de Cultura, en concreto había un empresario aquí do Concello que dicía que non podía asumir na cantidad de madeira que lle demandaban que cortara, o sea, non hai capacidade. Isto ten un beneficio claro. Hai duas empresas en Galicia que van a absorber moita cantidad de madeira, todos os que son. Entón, bueno, iso vai en detrimento do pequeno propietario de montes, vai en detrimento da calidad das estructuras que hai no rural, vai en detrimento do rural en sí, vale? Porque aquí non se está apostando polo término. Entón, o tema é que se aposte polo rural, a Xunta que non obligue desta maneira, porque, vamos a ver, a lei, a señora alcaldesa referíase ao 2007, esa lei que foi feita no bipartito foi modificada no bipartito, non lle dou, porque foi xa no 2007, non dou tempo de desenrolala, despois entrou o Partido Popular, segueu sin desenrolala, modificouna no 2012 e desde o 2012 para aquí, acorda o ano pasado, a partir de outubro, de mover a norma. Parecenos unha cousa un pouquinho surrealista isto, non? Vamos a ver, outra, o que non podemos é a conclusión que eu saquei, que moita xente sacou na charla informativa do outro día, é que os prexudicados, aquí os veciños, digamos, os propietarios, son os que realmente hai que darle cara. Por a seguinte razón, porque se ti tes un monte e non o tes limpo, a ti vanche coller e vanche, en caso de que haxe un incendio, van ir encima da túa. Aquí a culpa é dos propietarios por non limpiar. Estamos de acordo que hai que limpiar, as franxas hai que mantelas. O que hai é que facer unha reconversión totalmente rural. O que non podemos é coller, así como se fixo para as parcelas, hai que coller, podese facer, ir ao monte, facer unha, se suspiramos, unha concentración de montes, vale? Sacarle valor añadido ao monte, hasta ahora non se está apostando por eso, e todo o que vai ahora encima dos veciños, antes os veciños siguen, porque cando hai que facer unha ampliación dunha carretera, a maioría dos casos, fixeronse cesións gratuitas ao Concello para ampliar pistas. O sea, o mundo rural o que hai que poñerlle servicios e darlle medios. O que non podemos é sancionalos, e estar encima deles continuamente, porque ahora mismo, volvo ao mismo, esta tala indiscriminada, que é unha tala indiscriminada de madeira, perxudica ao propietario, única e exclusivamente. Non lle beneficia para nada. Non sei se iso non é motivo de presentar a moción, porque aquí
parece ser que Se quere, molesta. por alusións. Só vou a responder que sí. É que mire, eu acepto todas as críticas, todas as aportacións, o que non pode faltar a verdade. E me parece moi acertada. Está lei aquí, Me parece, por eso mesmo, teño as tres, despois as paso para que as mire. No, está ali. Déxeme intervir, por favor, señor Fernández. Me parece acertada a pregunta, eu xa non quixen ir por aí, porque non sei o que presenta esta moción para que aprobemos, non sei. Pero vou a incidir en que as sancións, o tipo de faltas graves, menos graves, están recollidas na lei do 2007, na modificación do 12 e na última que se fixo na loita contra incendios. A teño aquí, ya podo pasar, hasta trouxe unha foto, porque sabía que iba a discutir, e por eso lle trouxe xa esta separada para que diga. Vale. E eu lle pregunto, a toda agora, porque asustar é facerísimo. É o que lle digo a xente que reflexione solamente que empece a actuar. E que estou dicindo que quen ten que notificar e mandar as notificacións a medio rural é o Concello. E que o Concello, porque eu tamén lles quero explicar o que se nos leva encima aos concellos, sobre todo aqueles que somos pequenos e que temos o persoal que temos. Os concellos temos, primeiro, que facer que a xente que lle chega lle parece unha tontería, pero simplemente ter un funcionario facendo esos planos do núcleo, superponelos sobre o catastro, e ver as parcelas que ocupa, e poderlle responder a cada veciño que ven, ou cada un de vostedes, de onde está a súa parcela, que parte lle colle, eso levou un montón de horas de traballo que hubo que paralizar outra cousa, porque nós non temos como outro concello, e moitas persoas, temos un. Entón hai que paralizar a persoa que está no urbanismo e dedicarse a eso. E iso con cartos de todos os veciños. Se contratamos unha persoa para eso, serían maiores. A parte, o Concello ten responsabilidade. Porque se non notifica, se vamos a ir á lei do 2007, á lei do 2012, que, como din, os seus compañeros de grupo e os meus compañeros de grupo, que debaten as leis, o aquí non se debate, se lles informou aos veciños que viñamos a debatir aquí a lei de montes. Non, podemos reflexionar sobre elas, pero as leis se debaten no Parlamento. E eu, escoitando o portavoz, si está escrito no sei das señor Paradela, igual non leo, igual yo escribilo. Mire, entonces, a lei de montes se debate no Parlamento e os seus compañeiros de todos os grupos, no, pero me informan, os vecinos, me enseñaron os vecinos. Os grupos políticos todos dixeron que isto non era cuestión de política, que non é cuestión de color político, que isto é cuestión de país, que é un interés de todos os galegos, porque ninguén quere que lle arda a casa como ardeu no ano pasado. E entón o que vamos a empezar é que vamos a multar, que vamos a accionar. Non, porque lle chegou a vostedes a súa casa, lle mandamos dende o Concello unha notificación para que cortaran certa parcela. Van a chegar algunhas, sí. Xa chamamos aos vecinos, xa os chamamos. Estamos chamando... Non, antes do 30 non. A Xunta sabe que antes... Sabe cando era antes? Porque vamos a ser claros. Na do 2007 e na do 2012... E o sabemos que se deron a norma era o 30 de xuño. Ahora se anticipou un mes. Pero xa o ano pasado se pudo haber sancionado a 30 de xuño. Pregunto aos asistentes que teñen monte todos e non me teñen que responder. Algún de nós nos chegou unha sanción o ano pasado, a mí mesma que teño montes, porque o 30 de xuño non tiña cortadas as franxas de seguridade secundarias e primarias. Non. Pero agora chegou, por eso mesmo, eu había que haber empezado antes a facer isto. E o que déxeme rematar, porque eu non lle interrumpí en ningún momento na súa exposición, aquí o tempo. Entonces, eu o que digo é, eu falei que a Consellería antes de vir aquí, porque eu non quero decir nada en que eu vaya a faltar a miña palabra. Eu non quero decir nada que sea mentira. Chamei tanto ao Departamento Territorial como ao Departamento de Medio Rural. E todos coinciden no mismo, que hai que poñerse a andar. E que todos sabemos que o 30 de maio é imposible. Que se está tratando na FEGAN? Na FEGAN se está tratando, que eu lle dicía, a FEGAN é a Federación Galega de Municipios, onde están representados os concellos galegos. Ali están tratando de que haxa financiación para os concellos para poder acometer a parte que lle corresponde. E porque non sabe que temos que facer, que hai un montón de fincas que son de propietarios descoñecidos que o concello tería que asumir subsidiariamente. Que quere decir eso? Pois que se o señor Francisco non